Diversity is our wealth. Unity is our strength. InVivo NSA becomes Neovia. Neovia. Innovative science feeding mankind. Bueno, bons días. Gracias a todos por asistir. E como ben dixe a miña compañeira, eu, a parte de veterinario e traballar en Seragro, son gandeiro. E realmente o que vos vou a mostrar hoxe aquí, pois é... O que vos vou mostrar hoxe aquí prácticamente aprendino todo como gandeiro. Levamos 15 anos de xornadas e durante estes últimos 14 anos nestas xornadas, en xornadas similares a estas e en publicacións de revistas, falouse moito de moitos temas que todos facemos a diarios nas nosas explotacións, como é a reproducción, alimentación, saúde das vacas, gestión, cultivos e un sinfín de temas que a todos nos interesan porque máis ou menos estamos en contacto con eles a diario. Pero hai un tema que tamén facemos a diario e que tamén solemos procurar facelo ben, que é o manexo de vacas sin estrés. Todos os gandeiros moven vacas ou movemos vacas, pero non todos os gandeiros saben mover vacas. Para facernos unha idea da importancia que ten o manexo das vacas, vou vos a poñer un símil para que vos fagades unha idea de como estamos hoxe en día. No ano 1990 morreron en accidentes de coche máis de 8.000 personas, unha auténtica animalada. No ano 2016, que é o último ano do que hai datos, foron solo, por decirlo de alguma maneira, 1.160 personas, que siguen sendo moitas, pero evidentemente son casi 7 veces menos que no ano 90. A pesar de que no ano 2016 pois hai moitos máis coches en circulación. A que pode ser debido a isto? Pois evidentemente a que os coches no 2016 melloraron moito en seguridade con respecto ao ano 90, pero sobre todo foi porque na década dos 90 empezouse a dar un poquinho máis de caña, empezouse a obligar, obligouse o uso do cinturón de seguridade. Xa era obligatorio, pero empezouse a dar un pouco máis de caña. E pouco a pouco fomos concienciando de que había que poñelo, como nos iba a carteira, quen máis, quen menos, fomos aprendendo. E realmente, a día de hoxe, pensando ben, dámonos conta que éramos uns inconscientes e uns ignorantes por non haber posto o cinturón no seu día e por non acostumbrarnos a iso. Seguramente, a día de hoxe, seamos tan inconscientes e tan ignorantes no manexo de vacas como éramos no ano 1990 co uso do cinturón de seguridade. Nos parece que estamos facendo ben, pero realmente non estamos facendo ben e, debido a eso, estamos perdendo pasta. E, ademais de todo isto, hai un factor que todos estamos a ver nas granxas galegas, que é que cada vez se está a contratar máis personal externo. Decímoslle como ten que facer o ordeño, decímoslle como ten que limpiar as camas, como ten que darlle deitar becerriñas, pero poucas veces perdemos uns minutos en decirlle como ten que levantar a vaca da cama, como ten que metela á sala de espera ou como ten que metela á sala de ordeño incluso. Este é un pouco o esquema que vos vou a falar agora. Vamos a falar brevemente de que é o estrés e cales son as súas consecuencias. Vamos a ver como interacciona a vaca co medio que a rodea. Despois falaremos de que factores ou que elementos temos nos nosos establos que lles van a causar medo ou estrés ás vacas. E xa despois, finalmente, pasamos a unha parte un pouco máis práctica, que é como manexar a vaca no día a día. Ben, que é o estrés? Hai centros de definicións, pero quizá unha das máis sencillas sea esta. É unha resposta que dá o organismo da vaca ante diversas situacións que provocan unha tensión nela e a vaca vai se sentir amenazada. Digamos que hai un elemento que altera o equilibrio interno da vaca e a vaca intenta
mediante a liberación de certas hormonas, como poden ser estas e outras tantas, intenta restablecer a normalidade. Ao fin e ao cabo, estas hormonas libéranse e compiten ou inhiben a liberación de outras hormonas, como pode ser a oxitocina durante o ordeño ou durante o parto. Entón, o que temos que evitar é que se produza precisamente a liberación destas hormonas. Bien, entonces, que quere decir manexar vacas sin estrés? Pois bastante sencillo, simplemente conseguir que as vacas fagan o que nós queremos que fagan, pero coa mínima tensión, tanto para elas como para os empleados ou os operadores que traballen con elas. E por que digo que é importante conseguir manejar as vacas sin estrés? Bueno, por benestar animal, evidentemente, porque o manejo que fagamos das vacas ten un peso moi importante sobre o benestar animal e, ao fin e ao cabo, temos que darnos conta dunha cousa. Somos nós, as persoas, digamos, os que estabulamos as vacas. Unha vaca non elige meterse nun establo porque sí. Somos nós os que se metemos nos establos e as que dependemos económicamente delas, ao fin e ao cabo. E creo que, bueno, máis xusto sería darlle pois unha vida digna e libre de tensións, vamos. Ademais, traballar con vacas tranquilas crea un ambiente de traballo seguro e tranquilo e, aparte, crea unha satisfacción tanto para o gandeiro como para o personal que traballe cas vacas. Evidentemente, temos as vacas para que den leite e para facer cartos con elas, pois no tema de produción, unha vaca feliz, unha vaca tranquila, según estudios, parece que produce entre 300 ou 400 litros máis de leite, incluso hai estudios que falan de 800 litros, pero, bueno, quedémonos que en todo caso que dan bastante máis leite. Van a declarar mellor os celos e van a preñar mellor. E, en canto á salud, pois van a enfermar menos e as que cheguen a enfermar, pois van a curar mellor. Vale, agora que sabemos a importancia que ten o estrés sobre as vacas, antes de pasar ao aspecto práctico, debemos saber como interacciona a vaca co medio que a rodea. Entran en xogo dous factores: o propio ambiente onde este a vaca e as características morfolóxicas ou o diseño da vaca, digamos, a forma da vaca. Porque a vaca ten esta forma e non é cuadrada? Pois por algo será. En cuanto ao ambiente, simplemente decir que realmente non se comporta igual unha vaca libre nun campo que unha vaca nun establo. Digamos que, ao fin e ao cabo, o lugar onde este a vaca condiciona o comportamento da propia vaca. Nós aquí, como a maior parte dos que estamos aquí, temos vacas estabuladas, pois é do que vos vou a falar, prácticamente só deso. E, en cuanto ás características morfológicas da vaca, a vaca é unha especie que foi domesticada fai máis de 10.000 anos e ten gravada no seu cerebro pautas fijas de acción, ou sea, comportamentos heredados de cando vivía en estado salvaje e que, como digo, están gravados ainda no seu cerebro e as temos no noso establo con eso clavado no cerebro. Son 4 cousas. Por un lado, a vaca é unha especie presa. Que quere decir isto? Ao fin e ao cabo, está diseñada para captar todo o que se move ao seu alrededor, porque na naturaleza, digamos, en estado salvaje, era presa de un depredador que a atacaba e que a comía, e a súa supervivencia dependía de captar todo o que se movía ao seu alrededor. Ademais, as vacas teñen medo ao desconocido. Calquer alteración, calquer novedade, calquer cousa distinta que haxa no medio vai a causar un estrés, ou cando menos vai no haber e vai na estresar. Pero, ao mesmo tempo, e aínda que pareza paradójico, son curiosas. Teñen medo ao desconocido, pero ao mesmo tempo son curiosas. Que quere decir isto? Que, nun principio, que ese factor ou ese elemento que a asusta, digamos, a vaca necesita saber se ese elemento é peligroso ou non, realmente se é peligroso ou non. Entonces ten que volver a onde ese factor novo e estudialo, digamos, por decirlo de alguma forma, para saber se realmente ten que escapar ou pode estar tranquila e seguir onde está, vamos. Eso vémoslo a veces, pois que entramos no establo, as vacas asustan, pero aos 5 minutos xa están onde nós, ulíndonos, e no momento que perden a esa novedade, pois xa quedan tranquilas. Ademais, as vacas son animales de manada. En estado salvaje sempre anduveron en manada e é algo que aínda teñen hoxe en día grabado no seu cerebro e que as vacas gústalles estar en contacto unhas cas outras e gústalles verse unhas a outras e tocarse, e iso debemos ter en conta de manejar a vaca, porque nos vai a ser máis fácil manejar un grupo de 3 ou 4 vacas que unha vaca individual. Se queremos traballar con unha vaca individual, vais a estresar e vai a ser máis complicado traballar con ela.
E despois, como calquer animal, como a nós, pois interacciona co medio pois a través dos órganos dos sentidos. Pasamos agora a velos un a un. O sentido da vista é o que aporta máis información sensorial ao cerebro da vaca. O sea, é o órgano máis importante e o máis desarrollado que ten a vaca. Por lo tanto, é no que máis vou parar ahora mesmo. Todos sabemos como son os ollos das vacas, ou para que non o sepa, ten aquí unha vaca para velo. Son ollos que están salidos das órbitas, non como nós que están incrustados dentro do cerebro, e que están situados de lado, non están de frente, os depredadores témolos todos de frente, pero as vacas tenos situados de lado. Que ventaja lle aporta a vaca esta situación dos ollos? Pois que ten unha visión unha visión horizontal de case 330 grados. O sea, a vaca, sin mover a cabeza, como está esa vaca, está vendo casi todo o auditorio. Simplemente ten unha pequena zona cega detrás, eu estou aquí detrás da vaca, pois a vaca a min non me está vendo. Ela está mirando, veo casi todo, pero ten unha pequena zona cega detrás que non lle gusta. O sea, que non me ve e non lle gusta que nadie este detrás desa zona. Isto sería un pouco como veríamos nós a entrada da sala de ordeño, unha sala de ordeño normal, e isto sería como ve a vaca. Ve o que nós vemos, que sería esta parte, e a parte ve prácticamente toda ou gran parte da sala de espera. É unha visión, digamos, un pouco máis panorámica. Ben, neste vídeo quero vos mostrar como a vaca non lle gusta que entremos na súa zona cega. Esta vaca estaba tan tranquila e eu vou por detrás dela e no momento en que ela me perde de vista ou que intuye que me vou meter detrás dela, pois a vaca o que fai é girar ou dar a volta, moverse, porque ela o que quere é terme controlada. Polo menos quere verme con un ollo. Sabe que se eu meto detrás, pois non sabe o que pode facer detrás dela. Ben, un dos peros que ten a visión da vaca, digamos, unha das consecuencias de ter unha visión tan amplia, é que a visión binocular, o sea, a parte da visión que se ve cos dous ollos, é moi reducida, porque claro, os ollos están situados ao lado e digamos que a parte central, a parte do ángulo de visión que ve cos dous ollos é moi reducido. Realmente a visión binocular úsase, o sea, a ventaja que che dá é que che permite calcular distancias ou velocidade a que se alonxe ou a que se acerca un obxecto. E na vaca esa capacidade está reducida precisamente porque ten a capacidade, o sea, ten o ángulo de visión moi corto, entre 30 e 50 grados se fala. Por eso as vacas lle costa enfocar objetos e lle costa calcular distancias e incluso a velocidade, o sea, cando se acerca un objeto hacia elas ou cando se alonxa, costalles moito, ten esa capacidade moi limitada. Isto sería a imagen que tiñamos antes, pero realmente a vaca o que ve, onde ve mellor, digamos, é na zona central. Esta zona vea ben e isto veo con un ollo e isto veo co outro ollo. Realmente a vaca ve casi todo o campo visual ou ve con un ollo, ou ben co dereito ou ben co esquerdo. Para facervos unha idea de como ve a vaca na maior parte do seu campo visual, basta con taparnos un ollo e intentar baixar unhas escaleiras. Tede cuidado porque pode ser que callaras. Vale. Máis cousas. As pupilas das vacas son alargadas e ovaladas. Nos humanos a pupila é como esta, o sea, redonda, todos sabemos como son, pero na vaca é máis algo así. Son pupilas horizontales e ovaladas. Isto sería a pupila no establo un día, o sea, polo día á sombra, digamos. Isto sería cando se cerra, cando hai moita claridade, que queda casi nunha línea. E isto sería, pois, xa de noite, dilatada. Movedes a diferencia, é increíble. Vale, que consecuencia ten isto para a visión da vaca? Pois que o ángulo vertical, o sea, hasta agora falamos do ángulo horizontal, que é moi amplio, o ángulo vertical sí que se ve moi reducido precisamente por esta forma da pupila. E ese ángulo, nos humanos, é de 140 graus e na vaca, pois, prácticamente se queda na mitad. Se esta imagen que tiñamos antes, realmente o que ve a vaca é algo máis como isto. O sea, unha imagen moito máis, o sea, moi panorámica, pero moi reducida na vertical. Que consecuencias ten isto nos nosos establos? Bueno, pois que a vaca aquí vai a ver moi ben as líneas verticales. O sea, os postes verticales vai a ver moi ben. Pero os horizontales pode ser que lle queden fora do ángulo de visión. Que quero dicir con isto? Por exemplo, esta vaca podría ter unha barra de ferro aquí arriba, xusto polo límite onde ela non ve, e non a ver realmente, e pegarse con ela. A todos nos ten pasado algunha vez de vacas que
que intentan saltar, cando se ven moi estresadas ou moi apuradas, que intentan saltar as cancelas. Realmente, fano porque non ven esta barra. Elas ven hasta aquí, isto ven no claro, pero esta non a ven. Entón, elas asumen que a cancela é máis baixa e no momento que se ven apuradas, intentan saltar e peganse un castañazo contra isto. E realmente nunca vimos saltar unha vaca por unha cornadiza, porque a cornadiza, como ten líneas verticales, barras verticales, a vaca non sabe onde acabará esa barra, pero sabe que esta vai na ver. Ben, outra cousa, os músculos internos do ollo das vacas son moi lentos. A vaca costalle traballo enfocar objetos, porque os músculos que enfocan son moi lentos. E os músculos, ademais, os músculos que moven a pupila, que abren e cerran a pupila, son moi lentos tamén. Levalles moito tempo adaptarse a distintas condicións de luz. Nós, cando salimos dun túnel, que imos no coche, salimos dun túnel un día moi claro, o sol danos un golpe así nos ollos e moléstanos unhas décimas de segundo, pero na vaca ese cambio é moito máis lento e debemos ter en conta a hora de mover as vacas. Despois explico vos o porqué. E en cuanto á visión do color, teñen o que se chama unha visión dicromática. Sempre se pensou que vían en blanco e negro, pero realmente sí que teñen algo de percepción do color. Ven moi ben o amarillo e ven algo de azul. Parece ser que este tipo de visión lle dá á vaca unha facultad que é básica na súa supervivencia, que é unha maior capacidade para detectar os movimentos, sobre todo os movimentos repentinos. Ao fin e ao cabo, a vaca dependía de eso, de que cando o depredador aparecía, que ela poder escapar e velo canto antes. E aparte, con diferencia a nosa visión, parece ser que esta visión lle dá un contraste entre claro, o sea, entre luz e oscuridade, un contraste moito máis marcado que o noso. E a veces unha simple sombra a vaca asusta porque ve un contraste moito máis marcado que o noso. Se esta é a imagen que tiñamos antes, donde, bueno, a imagen moi amplia na horizontal, moi corta na vertical, que a súa zona de mellor visión no centro, digamos que a visión do color sería algo así. Casi todo en blanco e negro, ven moi ben o amarillo, ven algo azul e ven moi marcados os contrastes de claro e oscuro. E isto sería xa... A canto vos son esta imagen? Esta vaca que me acerco a ela, que vai agachando a cabeza, que vai, digamos, parece que me quere esquivar ou que me quere embestir ou... Supoño que todos temos visto algún día no nosos establos. Aquí é debido a isto, o que se chama franxa visual. Que é a franxa visual? Dentro de todo este campo tan ancho de visión que ten a vaca, ten unha zona, unha franxa, en toda a horizontal, que ten unha mellor visión. E isto ben heredado de cando a vaca pastaba nas praderías, cando en estado salvaje, a ela importáballe pouco a mellor o que había aquí diante, porque ao final sirve do olfato e importáballe, pero sí que necesitaba saber ter unha visión un poquinho máis nítida do horizonte, porque ao fin e ao cabo era por onde ia a aparecer o depredador. Entonces, no seu ollo ten unha línea na que ven un pouco mellor o horizonte. E ese feito de que agachen a cabeza cando nós nos acercamos simplemente é para vernos mellor, simplemente, nunca máis. Digamos que na imagen que tiñamos antes, pois ten unha línea, unha franja na que ven un poquinho mellor. E isto sería, pois, unha pouco a imagen final de como ve unha vaca. Aquí comparo como vemos nós e como ve a vaca. Eu creo que a diferencia que é bastante importante. E debemos entender como ve a vaca a hora de manejala. Ben, máis cousas. Ven 4 veces mellor que nós en condicións de pouca luz, o sea que a vaca de noite non ten moito problema. Nós non vemos nada, pero a vaca sí que ve bastante ben. E despois teñen o que se chama unha visión detallista. A nosa visión é moi nítida, pero sin darnos conta, o noso cerebro discrimina moita información. Pero na vaca non. A vaca, calquer mínima alteración, calquer mínimo detalle no ambiente, a vaca vai no a captar. Ao fin e ao cabo, volvo de antes, unha vaca en estado salvaje dependería deso para sobrevivir. O sea, calquer alteración, calquer mínimo cambio, tiña que velo para poder escapar en caso de que fora un depredador ou de que fora unha situación peligrosa. Vale. En cuanto ao oído, as vacas, por decirlo de alguma forma, escoitan con máis volumen que nós. Neste gráfico mostrovos, por un lado, aquí a frecuencia do sonido, aquí serían sonidos máis graves, aquí sonidos máis agudos, e aquí a intensidade ou o volumen, para entendernos.
a línea representa o punto no que se empeza a escoitar algo, digamos. Dependendo da frecuencia do sonido, máis grave ou máis agudo, o punto, a que volumen se empeza a escoitar ese sonido. E como vedes, as vacas empezan a escoitar os sonidos moito antes que nós. Nós digamos que ese sonido teria que ter un poquinho máis de volumen para escoitalo. Consecuencias prácticas desto? Pois que o límite humano, o seu límite humano a partir do cual xa habería problemas de salud, pois xa sería molesto para nós, son en torno a 120 decibelios. Para a vaca, como escoita con máis volumen que nós, o límite está en 80. O sea, está bastante máis baixo que o noso. Pero unha persona falando normal, eu ahora mesmo aquí falando, pois xa estamos a 60 decibelios. O sea, que xa estamos moi próximos ao límite sano da vaca, digamos, ao límite que nunca debemos superar para non estresar a vaca. Que quero dicir? Que a pouco que gritemos, a pouco que levantemos a voz, un ruído nun ferro, calquer cousa, un chirrío dunha porta ou que sea, a vaca vai a ser un ruído moito máis molesto que a nós. Entón, debemos evitar gritos, evitar golpes, evitar chirríos nas portas, evitar calquer tipo de ruído que poida molestar a vaca. E despois, as vacas teñen orellas móviles e sempre as van a orientar hacia a fonte do sonido. E isto o que nos vai permitir é saber se a vaca nos está facendo caso ou non. Nós podemos estar vendo a vaca, pero a vaca, ao mellor, como ten un campo de visión tan amplio, non se está fijando en nós. Entón, se nós lle damos un orden e a vaca nos está vendo, pois non conseguimos nada. E realmente aquí vemos, por exemplo, esta vaca, girou a cabeza, estáme vendo, eu sei que me está vendo, pero esta vaca, ainda que este mirando para a frente, estáse fijando en min, porque as orellas botou-nas para atrás, está orientadas hacia min, e eu vexo-lle un ollo. Se eu lle vexo un ollo á vaca vai me ver a min. Entón, eu sei que esta vaca, se eu me acerco a ela ou se eu lle dou unha orden, a vaca vai me ver e vai me entender. Vale. En canto ao olfato, simplemente decir que bueno, aparte da súa función básica, pois que detecta feromonas. As feromonas son unhas hormonas, digamos que están no aire, e que a súa función máis conocida quizás é a función reproductiva, pero no caso que nos interesa a nós, ten unha función tamén de comunicación, digamos. Unha vaca estresada, pois, porque metemos ao potro, porque lle demos unhas variadas ou o que fora, unha vaca estresada secreta na orina feromonas destas, e van a quedar aí, vanse a soltar ao ambiente, e para que sirvan ao final é para avisar a outras vacas que pasen por ali de que ela estuvo ali e de que estuvo estresada. E esas feromonas van a estar aí incluso tempo despois de que a vaca estresada abandonase a zona. Isto ben heredado, pois volvo ao exemplo de antes, de cando a vaca estaba en estado salvaje, cando unha vaca pasa por unha zona e se sinta amenazada, pois o que iba a facer orinar, simplemente para avisar a outros compañeiras de que non pasen por ali, que é unha zona peligrosa. E nos establos pásanos eso, cando vemos unha vaca que se estresa e parece que o resto do rebaño anda acelerado, basicamente é por isto, por as feromonas que se liberan na orina. E en cuanto ao tacto, simplemente decir que as vacas lle gusta tocarse unhas a outras, lle gusta estar en manada, están máis tranquilas, están máis seguras. E servímonos do tacto, sobre todo, á hora do ordeño. Servímonos do tacto para estimular a baixada do leite. Pero, ollo, pode xogar na nosa contra se as condicións varían. Ese día que estamos apurados ou que estamos cabreados, porque o Madrid e o Barcelona perderon o partido e andamos apurados, ou que queremos ir a cenar e andamos apurados a ver se acabamos rápido, as vacas patean máis, cagan máis, están máis nerviosas e parece que deste joder, xusto hoxe que tiña que acabar pronto, vou con retraso. Bueno, pois realmente somos nós os que estamos dicindo á vaca o sea, mediante como tocamos o ubre e como estimulamos a vaca, somos nós que estamos dicindo a vaca que somos nós os que non estamos tranquilos e, evidentemente, se nós non estamos tranquilos, a vaca non vai estar. As vacas non son meigas, pero somos nós que o decimos. Vale, e en cuanto á memoria, ainda que a memoria non é un órgano do sentido como tal, sí que é de vital importancia entender como pensan as vacas para interaccionar con elas, digamos. As vacas non son tontas, teñen moi boa memoria. Xa sei que todos pensamos que as vacas son tontas, pero as vacas teñen moi boa memoria. E realmente non olvidan nada nunca, porque, volvo ao exemplo de sempre, unha vaca en estado salvaje non pode olvidar pois que se me meto por aquí, pois igual me come o lobo, ou se teño que ir por aquí porque é máis seguro. As vacas non olvidan nada, pero, como as vacas non teñen un lenguaje, non falan en gallego ni en castellano, por moito que nos empeñemos en querer enseñarlo,
non teñen o lenguaje, entón tampouco pensan con palabras. Realmente pensan con imágenes. A vaca o que ten na cabeza son imágenes de distintas situacións, como poden ser, bueno, pois o ordeño, a cornadiza, o baño de pés, camas, unha porta selectora ou o bebedeiro. E cada unha destas imágenes, a cada unha destas imágenes asócialle un recuerdo positivo ou negativo. Básicamente, o que temos que lograr é que a vaca grave na súa cabeza todas as imágenes positivas que poida, todas as situacións positivas que poidamos, e evitar, na medida do posible, pois as situacións negativas. E despois as vacas costalle bastante traballo facer asociacións entre situacións similares. Nun principio, para a vaca, a primeira vez que vai ao ordeño, para a vaca, cada lado da sala de ordeño é unha situación distinta. E parece unha tontería, pero é así. O sea, ao fin e ao cabo, entrar por aquí e entrar por aquí, para a vaca, nun principio é distinto. A maior parte delas, aos pouco tempo, danse conta de que é o mismo e van a entrar polo lado que sea, pero sí que é certo que hai un certo número de vacas, e todos temos ese tipo de vacas na nosa explotación, pois que preferen entrar por un lado. Bueno, pois se queren entrar por un lado, deixémonos entrar por un lado, que non pasa nada. Sobre todo, eso ven debido a que, pois, ao mellor un día entrou polo outro lado, aquí, pois, levou un golpe ou tuvo dolor na ubre ou o que fora, e di ela, bueno, pois vou entrar por este lado, que por aquí nunca me pasou nada. E sempre van entrar por ese lado, e debemos deixar entrar por o lado que elas queiran. Bien, agora que entendemos un pouco como ven as vacas o mundo e sabemos que consecuencias ten o estrés sobre elas, vou-vos a enumerar unha serie de factores que todos temos nos nosos establos e que lle causan medo ás vacas. Primeiro enumérolos e despois falamos deles. Reflejos nos charcos. As vacas, estes reflejos, venos con moito máis contraste que nós, venos moito máis marcados. Entón, pode ser que a primeira vez que vexa un reflejo, como este ou como pode ser este, que se frenen, porque elas simplemente o que ven é no suelo un reflejo que está reflejando a luz do sol ou das lámparas e non entenden moi ben o que é iso, e pode ser que aparten ou que non queiran pasar por encima dele. Máis reflejos nas chapas de metal liso, sobre todo se estas chapas se moven ou están flojas, pois isto pode ser motivo de que a vaca non queira entrar na sala de ordeño, un simple reflejo, pero sí que é certo, porque elas venos con moito máis contraste e chocalle esa claridade. Roupa ou algo colgado nas vallas que nunca estuvo. Nós sabemos que está unha chaqueta, pero a vaca non sabe que coño é iso, non sabe se é un peligro, se non é un peligro, entonces vais a frenar e vai a ter cautela. Plásticos, papeles, caixas, o que sea, que leve o aire para ali ou que contrasten moito co suelo, claro, a vaca isto vai non ver moi claro e vai a desconfiar un pouco de eso. Cambios de textura ou cambios de color no suelo, cambio de terra a hormigón ou de hormigón a metal ou o que sea, a vaca ve esta línea e esta línea é que asusta. O sea, simplemente ela aquí está segura, pero ela non sabe o que hai aquí, porque aquí ve esta línea, sabe que isto cambia, e de feito vemos que moitas veces esta línea pasa na dun salto. Non sería raro que a primeira vez que a pasan, pois que pegan un salto, porque desconfían desto, non saben moi ben a que se debe eso. O mesmo pasa, pois eso, que cambios de hormigón a metal, digamos, ou unha rejilla destas, pois a vaca vai na asustar. Cambios moi fuertes de color na equipación, sobre todo, neste caso, pois son amarillos. Recordemos que a vaca o amarillo veo moi ben, e tamén lle vai a resaltar moito e vai na frenar. Entradas moi oscuras. Como vos dixen, a vaca costalle moito traballo adaptarse a distintas condicións de luz. Entonces, a vaca vai a meter aquí a cabeza e non vai a ver nada. E díala, coño, que teño diante un pozo, non hai nada, entonces, bueno, levalle tempo a adaptarse a esa condición, e o mesmo pasa ao contrario. Esa vaca que está no estable, queremos sacar para fora un día de moita claridade e que non sale ni para Dios. Simplemente porque a vaca bota a cabeza fora, ve tanta claridade, molestalle moito no ollo, incluso lle dá dolor, o sea que é unha situación moi molesta e non queren salir. Por máis que intentemos, non queren salir. E nese caso, debemos estar tranquilos e deixar que pouco a pouco o ollo da vaca se vai adaptando ás condicións de luz. Portas que ou ben que chirrían ou que dan ferro contra ferro, que dan un golpe, pois, claro, a vaca escoita ese golpe e diz, que pasa aquí? Entón, como captan con moita máis volumen que nós, pois, asústanse antes. Instalacións neumáticas. Debemos procurar que, cando se movan, que o fagan con mínimo ruído posible, hai que colocar uns silenciadores para que non fagan moito ruído, e vigilar que non haxa fugas de aire, porque esa fuga, esa fuga fina que fai un sonido moi agudo, pois pode ser que estrese a vaca. E mesmo pasa que as instalacións de auga. Eses bebedeiros, cando están casi cheos, que están aí chirriando, pois na medida do posible debémolos de evitar. Maquinaria que movamos ou ben polos patios das vacas ou ben polo pasillo de alimentación,
procurar movelos despacio e, na medida do posible, evitar bocinazos e alarmas destas de marcha atrás que estaban moi de moda, pois debíanse de evitar. Cadenas ou cordas que colguen ou que den contra os ferros, que se movan, que, sobre todo, se son novas e brillan, porque eso vai a despistar a vaca, non vai a saber moi ben de que se trata esa situación. Portas anti-retroceso, a vaca non sabe que isto se abre simplemente con arrimarse a ela, pero, no principio, vais a frenar porque ela non encontra salida. Correntes de aire de frente, a vaca vai a costar salir por unha porta onde haxa unha corrente de aire moi fuerte de frente. Debemos ter en conta a hora de colocar ventiladores, procurar non colocalos, por exemplo, xusto na entrada da sala de ordeño, porque pode ser que frenemos as vacas para entrar. E o mesmo pasa se hai persoas diante. Se nun pasillo hai unha persona ao final do pasillo, a vaca normalmente xa non entra nin siquiera no pasillo. Xa sei o que estades pensando. Son factores absurdos, tonterías, pero todos temos nos nosos establos. Precisamente en ser absurdos, aí está a súa importancia. Porque como son absurdos para nós, deixámoslos estar. A nós non nos molestan. Pero a vaca, eso capta moi ben. E eso realmente estresa a vaca. E todos temos cordas colgando das cancelas, todas temos charcas no suelo, pois, claro, as vacas eso frenaos e deberíamos, na medida do posible, pois evitalas. É certo que existe certo acostumbramento. As nosas vacas non están todas estresadas, non están todas subindo pelas paredes, evidentemente. Acostúmbranse a esas situacións. Pero debemos evitalas na medida do posible porque todos temos animales novos que están entrando polo menos ao lote de produción, que son as primerizas. E realmente corremos demasiado peligro se temos ese 30% de animales que son as primerizas en riesgo alto de estrés. Unha primeriza, xa cando pare, nunca pariu, nunca entrou á sala de ordeño, xa está o suficientemente estresada como para canto máis que nós non lle puñamos as cousas fáciles neste caso. E aínda que del bosque lle dá a risa, realmente, para conseguir vacas tranquilas debemos entrenalas desde pequenas. Debemos ser bons entrenadores de novillas. A novilla, cando toma leite, cando están no período lactante, non nos escapan, normalmente veñen hacia nós. E esa é porque nos ven como unha fuente de alimento e como, digamos, como subarnais e somos os que as alimentamos. Pero é certo que desde que se destetan, prácticamente hasta que paren, desacado o momento de inseminalas, o contacto cos humanos prácticamente perdese. Entramos ali de cando en vez e moi poucas veces. E realmente deberíamos cambiar eso, deberíamos de entrar a diario nos lotes de todas as novillas para que se acostumbren a nosa presencia e aparte que, bueno, sempre vemos incidencias, vemos algún celo ou vemos algunha historia máis. Vale. Bueno, pois agora que xa abordei a tabarra de como ve a vaca e de que factores lle causan medo ás vacas, vamos a ver un pouco máis o tema un pouco máis práctico que é máis visual. Ben, antes de nada, na relación humano-vaca entran en xogo tres factores: o humano, a vaca e o ambiente no que estén. Como debe ser o humano que mova as vacas? Como debe ser a persona que mova as vacas? Bueno, primeiro de todo debe ser moi paciente, o sea, hai que ter paciencia. Se nós non temos paciencia e se nós non estamos tranquilos, non podemos pretender que a vaca o estea. Entón, debemos ser pacientes e tranquilos, porque cas vacas, isto menos é máis. Canto máis tranquilos estemos, antes vamos a acabar de movelas ou de metelas á sala de espera ou o traballo que tiñamos que facer con elas. E realmente nós somos depredadores. Ao fin e ao cabo, o ser humano é un ser depredador. Pero debemos ser depredadores tranquilos. Debemos acechar a vaca, digamos, acosala de alguma forma, pero nunca saltar encima dela. O sea, non pretender pasarnos de raya. Debemos traballar tranquilos e actuar como un depredador tranquilo. Ben, en cuanto a vaca, decir que ten un cerebro primitivo. O sea, as vacas non distinguen entre o que está ben e o que está mal. O sea, a vaca non fai nada mal adrede para jodernos a nós, ainda que non lo pareza. A vaca non distingue, a cabeza non lle dá para máis, digamos. Ten un cerebro bastante elemental. Quizás se tuvera un cerebro tan complejo como a nós, igual era unha especie dominante, non o sei. Pero realmente os que temos que actuar de forma racional somos nós, porque somos os que temos capacidade para razonar. E as vacas, por moito que nos joda reconocer, as vacas sempre teñen a razón. O sea, as vacas van a responder sempre da mesma maneira ante a mesma orden. O sea, e se non fan o que nós queremos que fagan, é culpa nosa. Algo non fixamos ben para que a vaca non responda como nós queremos. E hai tres cousas que temos que ter en conta. Unha delas, que as vacas sempre se moven na dirección da súa cabeza.
Que quero dicir con isto? Que a vaca primeiro vai a girar a cabeza hacia onde quere ir e despois vais a dirigir hacia aí. Por qué? Porque simplemente é a zona que ve mellor, a zona máis segura para ela, vai a mirar primeiro por onde ten que ir e despois vai a ir. Entón, se conseguimos dirigir un pouco a cabeza, xa temos moito logrado. Por outra parte, síguense unhas a outras. Xa vos dixen que son animales de rebaño e as vacas gustalles seguirse unhas a outras e vai haber unha vaca líder normalmente que é a que dirige, digamos, a manada e están máis tranquilas se están en grupo e cando queremos traballar con elas, traballamos en grupo que si que pretendemos mover unha vaca sola porque se estresan máis. E despois sempre tenden regresar ao lugar onde estaban. Isto vémolo, cando unha vaca está segura nunha zona do establo e a queremos mover, a tendencia da vaca vai ser a volver a onde estaba, porque ela ali estaba a gusto, ela non quere que vayamos ali tocarlle o carallo, ela o que quere é estar tranquila. Entonces, isto vémolo a veces cando cambiamos unha vaca de lote, que se quedan na porta por onde entrou ese lote, a ver se ten suerte para poder escapar a onde estaba. Porque no lote novo é un sitio que non controla, un sitio que non está segura, entonces o que quere é volver a onde estaba. E isto é algo que pasa con todos os animales, con todas as vacas. Ben, e despois o factor ambiental, o terceiro factor que vos decía, simplemente que, calquer porta, valla, parede, vai determinar hasta que punto me podo acercar a vaca. Aquí esta vaca está nunha zona aberta e máis ou menos podemos acercar a ela sin molestala, pero cando hai unha porta cerca, digamos que esta zona se desplaza. Vale, antes de empezar a explicarvos como mover a vaca, quero, explicarvos un tema. Hai tres zonas que debemos ter en conta a hora de mover unha vaca. Unha é a zona de escape, digamos que é un anillo moi próximo á vaca, digamos que aquí estaría dentro da zona de escape da vaca, na que a vaca o que vai a facer é, a vaca aí non está cómoda comigo tan cerca e o que vai a facer é escapar, simplemente moverse e escapar de aí de forma incontrolada. O que quere é salir de aí, que eu saia de aí. Entón, é unha zona peligrosa porque a vaca vai escapar sin control e, pode darse golpes a ela ou darme golpes a min e é unha zona que sempre debemos evitar, nunca debemos entrar na zona de escape dunha vaca. Donde sí debemos entrar é na zona de presión. A zona de presión sería manter unha distancia un pouquinho máis larga e é a zona, digamos, o espacio vital da vaca. É a zona onde a vaca está incómoda comigo aí, pero vai a moverse de forma tranquila. Eu colócome aquí, estou dentro da zona de presión, a vaca vai dar uns pasos, e no momento que teña a distancia suficiente que eu estou fora da zona de presión, a vaca vai a parar. E desa forma consigo mover vacas, pero sin estresalas demasiado. E despois, está o punto de equilibrio, que simplemente é unha zona que pasa polo ombro da vaca, que o que vai a determinar é que se eu quero mover unha vaca hacia diante, debería traballar sempre por detrás do punto de equilibrio, e se quero movela, se quero que dé a volta, debería traballar por diante. Vale, que puntos clave hai para mover a vaca sin estresala? Volvo de antes, paciencia. Se nós non temos paciencia, non vamos a conseguir que a vaca se mova como nós queremos. E despois vai a depender, a forma de mover a vaca vai a depender do ángulo no que nos aproximemos, da localización nosa con respecto á vaca e na velocidade a que nos aproximemos á vaca. En cuanto ao ángulo de aproximación, hai varias formas, pasamos agora a velos cada unha, 45 grados, zigzag, máis de 90 ou en paralelo. 45 grados simplemente é que se eu quero mover a vaca hacia diante, pero eu me coloco detrás dela, a vaca non me ve, entón non consigo nada. Entón o que teño que facer é colocarme un pouco máis de lado, que a vaca me vexa e desta maneira xa podemos interaccionar un co outro. En cuanto ao zigzag, simplemente se trata, cando queremos mover un grupo de vacas, debemos facelo en zigzag. Por qué? Porque eu no momento en que paso por detrás da vaca, agora venmo con este ollo, vou ir para aquí, paso pola zona cega, que non lle gusta que venir pola zona cega, despois vai a ver con este outro ollo, entonces xogo yo a despista a vaca e a vaca como se despista, pois vai a avanzar. Aquí vémolo bastante ben nunha vaca que se ve aquí, agora cando empeza a vir outra vez. Por exemplo, se nos fijamos nesta vaca, primeiro vai a ver con este ollo de aquí, despois venme con este ollo, agora vou pasar pola zona cega, a vaca xa intuye que vou pasar pola zona cega, agora venme por este lado, cando me por este lado xa estou na zona cega outra vez, que xogarlle ao despiste, esa incomodidade de onde está, onde non está, pois é o que fai que as vacas avancen máis fácil. Máis de 90 graus simplemente é que se eu me acerco por diante do punto de equilibrio, a vaca non retrocede, a vaca non anda marcha atrás, simplemente que vai a dar a volta.
E cando me acerco en paralelo, ou sea, de frente, pero máis a un lado, a vaca non vai a escapar hacia lá, ou sea, a vaca vai vir hacia min, vai digamos, facer unha pasada paralela, pero contra min. O sea, a vaca, neste caso, está mirando para min, a ver se vou a poñer, aí. O sea, a vaca está mirando hacia min, a vaca non gira e dá a volta, a vaca simplemente avanza para este lado. Vale, e en canto a localización con respecto á vaca, debemos traballar, como decía antes, dentro da zona de presión. Un poquinho máis cerca para que a vaca inicie o movimento, dunha vez que se empeza a andar debemos separarme un pouco e manter un pouco máis de distancia, e xa cando quero que pare, pois teño que separarme un poquinho máis. E en cuanto a velocidade, pois a noso ritmo, a nosa velocidade son en torno a 5 km por hora, a da vaca son 3, e realmente temos que adaptarnos nós á velocidade da vaca. Non podemos pretender que a vaca se adapte ao noso ritmo, porque para a vaca sería correr, e para a vaca iso é estresante e pode golpearse, e realmente, bueno, como vedes aquí, se eu avanzo ao meu ritmo, pois ao final acabo adelantando a vaca, non ten máis. Para movela tranquila, debo adaptarme ao ritmo da vaca. Bien, agora sí, como facemos para mover unha vaca? Bueno, cando creemos que ande de frente, pois simplemente se trata de isto, acercarme con 45 grados, como vos dixen antes. Se quero que pare, simplemente me paro eu e no momento en que a vaca teña distancia suficiente vais a detener. Aquí acércome, eu quedo quieto e no momento en que hai distancia suficiente a vaca vais a parar, non ten máis. E se quero que siga andando, pois eu debería seguirme movendo a velocidade dela. Para facer giros, aínda que nos pareza demasiado complejo, realmente eu colócome na zona cega e sigo na zona cega e tocolle na cadera pois no lado que quero que a vaca gire. Colócome na zona. Entón, claro, a vaca o que fai é di, hostia, eu teño alguén detrás. Entón, o que quero é mirar a ver quen hai detrás. E como dixen antes, se conseguimos girarlle, se conseguimos que a cabeza, o sea, que a vaca gira a cabeza, xa temos moito conseguido. Eu aquí simplemente eu toco na cadera, a vaca vai a mirar hacia o lado onde eu toco da cadera, a ver quen coño anda aí. Entón, ao girar a cabeza, simplemente, pois dá a volta. A ver, aquí é un pouco exagerado, pero bueno, para mostrarlo claramente. Pero a mellor, se queremos, por exemplo, que gire nun pasillo destos, pois simplemente con tocarlle na cadera cando vaya por aquí, pois xa vai a girar. É máis fácil do que parece. O que vos dicía antes, en cuanto se quero que avance e me acerco de frente, pois simplemente a pasar ao lado dela e xa ela vai a avanzar. E se lle quero adelantar, non debemos correr. A vaca está preparada e diseñada para captar os movimentos e, sobre todo, os movimentos rápidos. Entón, se quero adelantarlle, eu o máximo que podo andar é a miña velocidade. Non podo correr, teño que andar. E a poder ser, non balancear moitos brazos. Este balanceo dos brazos, que nunca lle damos importancia, a vaca capta-os moi ben, porque realmente son movimentos relativos moi rápidos. E cando queremos, podemos servir deses movimentos para dirigir a vaca, cando nos facemos así ou así, para que ela non se desvíe, pero realmente cando queremos, ao mellor, pasear polo medio das vacas, que quero que para buscar unha ou simplemente para vigilar, debemos facelo ou calmar no bolsillo ou detrás, non este movimento, porque captan moi ben e polo menos chama a atención e pode ser que se estrese. Aquí, como vedes, que está deitada, sigue deitada, que está rumiando, sigue rumiando, e a que está comendo, sigo comendo. Ni sequera se enteran de que eu ando por aí. Eu ando ao ritmo delas, non corro, non movo os brazos, e simplemente, pois eso, esta está comendo, nin se inmuta de que eu estou aí, aquí van a aparecer, os está rumiando, aquí van a aparecer as que están comendo e siguen comendo, nin se enteran. Entón, debemos lograr conseguir estos nosos estados. Vale, como levantar unha vaca dunha cama? Todos levantamos vacas de cama, xa o sei, pero non sempre facemos ben. Simplemente se trata de presionar e soltar como antes. Eu acerco a ela, en canto eu entro na súa zona de presión e xintes incómoda e vais a empezar a levantar, e no momento en que empeza a levantarse eu debo separarme. E eu podo aproveitar este tempo para ir a levantar outras vacas. E xa, no momento en que a vaca este totalmente incorporada, volvo a acercar e volvo a presionar suave para que ela saia despacio. Por exemplo, cando metemos as vacas á sala de espera, que é cando as levantamos realmente, acabamos antes, se vamos primeiro levantándoas todas, para que se vayan levantando tranquilas, e despois as movemos todas xuntas, que se vamos aí vaca a vaca levantándoa, que venga sal para atrás e venga... Porque ao final apurámolas demasiado a levantarse. E debemos facer algo así. Simplemente acercarse, e no momento en que empeza a levantarse, eu separo-me e acerco-me a outra para que se empece a levantar e non ten máis. O sea, non é tan complejo como facemos a veces. Vale. Como meter a vaca á sala de muxido? Realmente, o ordeño non empeza na sala de muxido. O ordeño empeza cando metemos as vacas á sala de espera.
Aí é onde empeza o ordeño. E un animal estresado tarda en torno a 40 minutos en volver a normalidade, en recuperar a normalidade. Entonces, aínda que seamos moi bons no ordeño, aínda que fagamos unha rutina de la hostia, se cargamos mal a sala de espera, se metemos aos animales moi estresados a sala de espera, os primeiros 30-40 minutos do ordeño, polo menos vamos a facer con vacas estresadas. Entonces, debemos cargar a sala de espera moi tranquilos. E ter especial cuidado que as primerizas, porque son os animales, digamos, máis susceptibles de estresarse a hora de meterlos a sala de espera. E como dixen antes, a vaca que prefiera entrar por un lado da sala, pois simplemente deixala entrar, porque se a obligamos a entrar por outro lado, vaise a estresar tamén. Norma general na sala de muxido, nunca facer o primeiro ordeño dunha primeriza sola. Debemos sempre metelo con animales adultos, con animales que sepan xa entraron máis veces á sala, porque, como dixen antes, gusta estar en grupo e se tocan unhas a outras están máis tranquilas e realmente a novilla nunca entrou a primeriza nunca entrou na sala de muxido. Entonces, as primeiras experiencias na sala de muxido deben ser positivas. Deben ser todas, pero as primeiras experiencias son básicas, porque vai determinar como vai ser o comportamento da vaca ao largo da lactación. Non debe de haber ruídos, nin gritos ao personal, nin ás vacas, nin a nadie, nin a radio co partido Barça-Madrid a todo volumen que parece aquilo un bar, máis con unha sala de ordeño. Debe haber silencio. A vaca necesita relajarse e estar tranquila para facer un bo muxido. Debemos falar o xusto necesario, no caso de que ordeñen dos personas, pois, evidentemente, hai que falar, hai cousas que decir durante o ordeño sobre o ordeño, pero non que aquilo pareza a barra dun bar, porque hai as veces que entras nunha sala de ordeño e aquilo parece unha cafetería máis que unha sala de ordeño. O sea, silencio, basicamente. Non usar varas, isto é algo que costa facelo creer, pero é así. Unha vaca, se patea na sala de ordeño, de nada vale darlle unhas variadas. Ao final, nin vai a facer mellor ordeño, nin vai a dar mellor leite, vai a seguir pateando, vai a seguir tirando a muxidora, e ao final non vale de nada. O único que facemos é estresar o resto dos animales, incluso os que están na sala de espera, e facer un ordeño pois malo por culpa deso. As varas deberían estar prohibidas. Hai que deixar sitio para entrar, ás veces colocámonos moi cerca da entrada da sala de ordeño e a vaca non entra simplemente porque estamos ali moi cerca dela. Non abusar dos empuxadores, xa teño visto máis dunha vez, un puxador por trás, dándolle caña ás vacas, e o ganadero xusto na entrada da sala, e as vacas, claro, aí apretadas, que non saben por onde ten que ir, e claro, que aquilo é un Cristo. E despois, nunca pinchar tratamentos na sala de ordeño. O sea, a vaca non pode asociar entrar á sala de ordeño co riesgo dun pinchazo. Evidentemente, os pinchazos non lle gustan e nunca podemos, salvo que sea estritamente necesario, como pode ser a oxitocina, nunca se deben pinchar tratamentos, nin antibióticos, nin hormonas na sala de ordeño. Unha entrada á sala de ordeño debería ser algo similar a isto. As vacas están tranquilas, se non hai alteración, o que este no foso da sala debe separarse un pouco da entrada para para que non haxa personal cerca, para que elas entren tranquilas, e o que suba arriba, pois moverse despacio, con tranquilidade, e simplemente as vacas van ir entrando. Estas están tranquilas, están rumiando, e pois teño que entrar, pois entro. Non pasa nada, entran tranquilas, a un ritmo normal, sin prisa, sin golpes, sin correr, sin variadas, sin ruidos, un sitio, unha entrada tranquila, sin máis. As vacas van entrando, entran relajadas e non ten máis ciencia, pero realmente isto non sempre se fai así. E queremos apurar a metelas para acabar rápido, pero realmente acabamos antes e facemos así que se apuramos a entrar. Ao fin e ao cabo, para as vacas entrar á sala de ordeño é un alivio. A vaca quere entrar na sala de ordeño, a vaca entra á sala de ordeño e descarga ese peso todo que ten encima, aparte libera a oxitocina que lle dá certo placer, e é un pouco similar a como cando nós vamos ao baño. Cando temos moita gana de mexar e queremos ir ao baño, imos ao baño e salimos relajados. Pero claro, se na entrada do baño hai un tío 2x2 con unha vara na man, eu igual mexo por min antes de entrar. Entón, é un pouco eso, que debemos facilitarlle as cousas ás vacas, non debemos de poñer tan difícil. Ben, como ver unha fila de vacas? Cando temos unha fila de vacas bastante típico nos pasillos de retorno da sala de ordeño, se hai 8 vacas en fila e eu me coloco atrás da última, de nada vale berrarlle a última vaca porque a que está estorbando é a primeira. Entonces, a última vaca non ten culpa, non ten nada que facer. Entón, o que debemos facer simplemente é ir onde a primeira vaca e facer pasadas paralelas no sentido contrario.
como vos dixen antes, se o facemos no sentido contrario, a vaca o que vai a facer é avanzar hacia aquí. Eu vou hacia atrás e a vaca o único que vai a facer é avanzar hacia diante. Trátase desto, vamos. Se hai atasco, eu simplemente vou a circular ao largo do pasillo. Esta vaca está aquí parada, pero no momento en que eu me acerco a ela, pois ela vai iniciar o movimento, como vimos antes con aquela vaca sola, ela vai empezar a moverse. E cando chegas ao final, cando chegamos ao final, temos que volver ao principio, pero non facelo por onde vin, senón separarme un pouco e volver. Esta vaca que volvemos a parar, bueno, pois eu volvo a facer a pasada e esta vaca no momento en que lle pase polo punto de equilibrio que falamos antes, polo ombro, a vaca vai empezar a mover. E non ten máis. Movemos vacas e non se estresa. Vale, como pasar as vacas polo baño de pés? Todos lle poñemos, ou todos deberíamos poñer o baño de pés ás vacas, pero sí que é certo que hai algúns establos onde a dermatitis é un problema bastante serio. E falas co ganadero e non, pero que a miñas vacas non queren pasar polo baño, é que é un rollo porque non pasan e saltan e non sei que, bueno. Que é o que pasa nesas casos? Bueno, pois que, evidentemente, cando hai dermatitis, o ganadero ponlle o baño de pés, a vaca asocia o baño de pés con dolor e vai a rechazalo, porque claro, doille, e evidentemente non quere saber nada do baño de pés, non quere pasar polo baño de pés, e o ganadero, hasta o carallo de pelear as vacas, saca o baño de pés. Pero a dermatitis sigue aí, e é un círculo que nunca se rompe. Como podemos romper? Bueno, hai que traballar con elas e hai que facerlles creer ou facerlles ver que o baño de pés non é nada malo, non é nada peligroso, digamos. Entón, para eso, debemos colocar a bañera vacía sin nada, o sea, sin agua e sin nada, simplemente a bañera, sin nada. E deixar que caguen e que mexen nela, que se acostumbren a ela, que a pisen, que den ese paso dentro dela, e deixala colocada tantos días como faga falta, como se ten que quedar 15 días, ou sea, 2 ou 3 semanas, da igual, o tempo que faga falta, hasta que elas pasen por encima da bañera sin medo ningún, o sea, que consideren algo normal, o sea, algo que é unha parte máis da sala de ordeño, en caso que se poña na sala de ordeño. Despois debemos colocala a bañera con agua limpia todos os días, ou sea, renovarlle esa agua para que a vaca se acostumbre aos reflejos na agua, para que se acostumbre a chapotear na agua, para que teña esa sensación xa grabada no seu cerebro. E o mesmo, deixala o tempo que faga falta, hasta que a vaca pase por encima do baño tranquila. Evidentemente, non lle imos curar a dermatitis aínda, pero estamos acostumbrando a vaca a que pase polo baño. E hasta aquí non creamos ningún recuerdo negativo do baño. O sea, hasta aquí a vaca non tuvo dolor ningún. Ahora, claro, o problema ven agora. Cando se lle haxa que poñer o produto, o sulfato de cobre, o produto que usemos para as patas, claro, a que non teña dermatitis vai a pasar exactamente igual que a cando teña agua limpia, a que teña dermatitis vai a doer. En casos, sería puntuales, ou en casos moi graves, onde haxa moitas vacas afectadas, bueno, poderías empezar con unha dosis un pouco máis baixa, ainda que non é recomendable, e ir subindo pouco a pouco, e incluso alternarlle baños de sulfato con baños con agua limpia, o sea, para que, digamos, reforzar un pouco esas imágenes positivas do baño. E ao final consíguese. Leva traballo, pero consíguese. Realmente eso xa é un problema de base. Cando a vaca xa non pasa polo baño, xa é un problema de base. Digamos que a vaca a primeira vez que ve un baño non ve outra cousa, ve isto. O sea, reflejos que se moven, que ela di, hostia, que coño hai aí, que eso non estaba aí antes, que coño é eso. Ben, para acostumbrar as vacas a iso, debemos facer acostumbralas cando están sanas, porque van a pasar polo baño, ainda que teñan sulfato de cobre ou o produto que sea, non van a ter dolor. Entonces, debemos colocar o baño no lote das novillas. As novillas son un reservorio de dermatitis porque casi nunca se tratan, e realmente as vacas ou as novillas debíanse acostumbrar ao baño xa no lote de novillas, porque é onde é máis fácil enseñarlle á vaca que non é peligroso, pero que é necesario que aprenda a pasar por ele. Nunca debemos apuralos a pasar polo baño, porque é fácil que tropecen ou que se resbalen, e debemos de darlle o seu tempo, que as primeiras veces van a ulir e van a ser máis lentos, pero nunca debemos de meterlle prisa. E xa cando consigamos, colocar o baño 3 ou 4 veces ao mes. Vale. Como amarrar a vaca na cornadiza? É algo que facemos todos os días, pero que non sempre sale tan ben como queiramos. Ben, nun primeiro momento, debemos estar tranquilos detrás da vaca. O sea, non podemos estar detrás da vaca, pois venga a vaca, non sei que, tal, que cambia para ali, porque senón a vaca vai a fijar máis en nós que na propia cornadiza. Nós o que queremos é que a vaca vexa a cornadiza e se meta na cornadiza realmente. Entonces, debemos traballar tranquilos con ela.
Funciona bastante ben o de poñer algo de pienso, porque a toda a vaca lle gusta o pienso, pero senón algo de, neste caso de pallo, ou algo que contraste moito ca comida que haxa no pesebre. Como vos dixen antes, as vacas estes contrastes captan con moita máis intensidade que nós. Entonces, calquer contraste grande, pois vai a crear curiosidade, como vos dixen antes, e a vaca vai entrar. Aquí, de feito, tirei isto aquí e ainda ben non collín a cámara de fotos e xa había aquí 3 vacas para ir aí. E non é máis que a palla, o sea, a palla, ao fin e ao cabo, non lle gusta como o pienso, pero entra. Pero supoño que todos vos son esta imagen. Todos temos isto, todos os días o vivimos. Esta vaca que queremos amarrar, pero a cabrona o que fai é agachar a cabeza detrás da cornabiza e non a levanta ni pa Dios para metela na cornabiza. Bien, e por que fai isto? Vale, simplemente fai isto porque é a única forma que ten para vernos a nós. Nós estamos detrás dela, eu estou detrás dela, ao lado hai vacas, ela en posición normal non me ve para atrás porque ela estou no seu punto cego, entón ela o que fai, agacha a cabeza, vira algo para un lado e a min veme por debaixo da barriga. Vemos pés, pero sabe onde estou. A vaca quere saber onde estou. Entón, nesta posición, eu estou detrás dela. A mí, o sea, se tivera a cabeza normal, a mí non me vería, pero agacha a cabeza, gira para un lado e automáticamente xa me ve. Está me vendo por debaixo da barriga, pero sabe onde estou. Que debo facer neste caso? Bueno, separarme un pouco e, se podo, pois colocarme un pouco máis a un lado para que ela me vexa de lado e é a única forma de que a vaca levanta a cabeza. Senón non a vai levantar. E non vale de nada darlle unhas variadas. Xa sei que fai moita xente, pero non funciona tampouco. E realmente, ás veces, pois ves, esta vaca está aquí a cabeza agachada, eu coloco un pouco máis a un lado e ela xa levanta a cabeza. E entra, pero ás veces entra e non agacha, non baixa a cabeza, non fai este giro para que a cornariza cerre. E funciona bastante ben o empujalas por detrás. Desta forma, a vaca arquease un pouco e tiras un pouco para diante e a cornariza automáticamente xa se cerra. Ves? Bastante sencillo, claro, se é un animal moi grande, pois ao mellor é máis complicado, pero na maior parte dos animales isto funciona. Simplemente, cando entra, que non baixa a cabeza, empujalas por detrás e a vaca baixou a cabeza. Aquí é máis rápido. Esta vaca entrou, non quere baixar a cabeza, eu empuxo por detrás, arquease e baixa a cabeza. Ben, hai que saber que a cornadiza limita a visión hacia atrás, porque os propios ferros da cornadiza lle limitan a visión hacia atrás, ou sea, que cando nós andemos por detrás debemos ter un pouco máis de cuidado, porque a vaca non lle gusta que nós estemos detrás dela sin ternos controlados. Suele facer un reconocimiento co rabo, cando intuye que estamos detrás dela, suele dar golpes co rabo para ternos localizados. Todo nos pasa, cando examinamos unha vaca, estou examinando aquí nesta vaca aquí ao lado e esta estáme machacando co rabo. E despois, se vamos a aplicar un tratamento, sobre todo se é un tratamento inyectado, un tratamento que o pinchemos, claro, se amarramos para meter o tratamento, debemos facer con moito cuidado, porque senón mañán, cando teña que volver a amarrar a vaca, non vai querer, porque diga, hostia, se vou entro aquí vanme a pinchar. Entón, debemos facer, dentro do posible, co mínimo dolor que se poida. E funciona bastante ben o tema de marcarlle co dedo onde vamos a pinchala. É algo sencillo, pero que funciona bastante ben, porque facemos unha pequena presión e, por un lado, decimos a vaca que a vamos a pinchar, onde a vamos a pinchar, e esa presión alívelle o dolor á vaca do pinchazo. É algo como cando nos golpeamos, que o primeiro que facemos é presionar onde nos doi. Sería algo así, marcarlle co dedo onde vamos ou máis ou menos onde vamos a pinchala. Bien, como debemos actuar na parideira? Bueno, as parideiras realmente deben estar situadas nunha zona tranquila, que non fora unha zona de paso, que non sea unha zona moi transitada, e procurar non andar moito por ali, salvo que sea necesario para ir en camar ou para ir a limpiar o bebedeiro ou o que sea, non deberíamos entrar moito á parideira. Se temos que asistir a un parto, debémoslo facer moi despacio e en silencio, e se a vaca está acostada é mellor que non se levante, que siga acostada, que siga tranquila, porque é o que... Bueno, se está acostada porque está máis cómoda e non se debía levantar. E para que non se levante, a veces funciona ben o acercarse agachados, acercarse... o sea, un pouco así agachados, que digamos, facer menos bulto para que a vaca este máis tranquila. E o que sí que debemos evitar é isto, a presencia de cans cerca das parideiras. Ao fin e ao cabo, a vaca, o can, o sea, para a vaca o can é un depredador. Entonces, se ten un depredador cerca, a vaca na naturaleza non iba a parir, o sea, en estado salvaje non iba a parir. E pode ser que, ainda a día de hoxe, ese feito lle faga retrasar o parto ou a estresa, porque ao final, ainda que o can non lle vai facer nada, pero a vaca sí que o ve como un posible depredador e vai estar incómodo.
E xa, por último, como mover a un animal nervioso. É algo que evidentemente, debemos evitar ter animales destes. Se facemos todo ben, pois non vai haber animales nerviosos, pero cando tiñamos que traballar con un animal destes, simplemente debemos saber que son animales que digamos que responden mal ás nosas órdenes, que están máis centrados no ambiente máis que en nós. E debemos, a súa zona de presión que vimos antes e a zona de escape, digamos que están sobredimensionadas. Se esta era a zona de presión dunha vaca tranquila, pois igual con un animal nervioso teño que traballar esta distancia. Se me acerco demasiado, xa entro na zona de escape. E se entro na zona de escape, xa é un descontrol total. Entón, o que teño que facer, basicamente, é isto. Aquí teño esta novilla, que o único que vale para gravar vídeos, porque preñar non preña, entón, uso para isto. E como vedes, eu teño que traballar máis lonxe. O que quero facer é sacala, por exemplo, por esta porta, e ainda ben non me acerco a ela, xa ela escapa, e eu traballo moito máis lonxe con ela. Debo estar tranquilo, para que ela se fije un pouco máis no ambiente, máis que en min, pero, como vedes, a distancia que traballa é moitísimo máis amplia que con unha vaca normal. Eu, simplemente, con moverme despacio, son capaz de dirigila. Se eu me poño aquí con moita feira e a berros e con historias, pois a vaca, ao final, ou sea, a novilla neste caso, non vai a obedecer orden ni para Dios. Entón, bueno, simplemente eso, estar tranquilos, xa nerviosos xa está ela, pois nós estar tranquilos e traballar a unha distancia moito máis larga, porque a zona de presión está moito máis dimensionada que nunha vaca máis tranquila. E xa como conclusións finales, bueno, debemos comprender a forma que teñen as vacas de percibir o mundo que as rodea, que, como vedes, é bastante distinto ao noso, é unha forma diferente de ver o mundo, e para poder interaccionar con elas debemos ser capaces de colocarnos no seu lugar e poñernos no seu sitio e entender como elas perciben o mundo que as rodea. Non nos olvidemos, as vacas sempre teñen a razón, e se algo non nos fan ben como nós queremos, é culpa nosa, non culpa da vaca. Algo facemos normal para que a vaca non responda. Debemos formarnos en técnicas de mover vacas. Os gandeiros quizá non estén concienciados sobre a importancia que ten o mover vacas, por eso tampouco lle exigen aos seus empleados nin ao personal da granxa, porque realmente eles non están concienciados na importancia que ten o manejo de vacas. E debemos formarnos a través de técnicos especializados en mover vacas ou a través de cursos ou o que sea en mover animales, porque ao final é algo que facemos a diario e entre facelo ben e facelo regular hai unha diferencia de pasta bastante importante. Debemos entrar a diario en todos os lotes do establo e especialmente nos lotes de novillas, acordádevos de que hai que ser vos entrenadores de novillas, que se acostumbren á presencia dos humanos, que non o vexan como algo extraño, porque é a única forma de conseguir vacas tranquilas, traballar cas novillas. Debemos ser constantes no correcto manexo dos animales, porque sí, podemos facer todo moi ben, pero un día malo podemos botar a perder todo o traballo feito. O sea, un día malo pode botar a perder o traballo de varios anos. Recordade ter paciencia, porque hai que ter paciencia, e para movelas rápido temos que andar lento. Canto máis tranquilos estemos e canto máis despacio andemos, antes vamos a acabar, e debemos movernos a modiño ao ritmo das vacas. Gracias. Espero que esta charla remova conciencias e olvidemos as varas e os tubos de goma. Sen máis, hai algunha pregunta no público? Se non hai ningunha pregunta, eu quería facerlle unha a Javier. Como nos recomendarías facer os tratamentos orales? Vale, bueno, dixemos como recomendaría eu facer os tratamentos inyectados, marcando ya a vaca onde se deben tratar. Pero claro, están tamén os tratamentos orales. Ao final, xa non é a primeira vez que chego a algunha granxa e vexo a 3 tíos cara a unha vaca para darlle, pois, meterlle un bolo na boca. Aquilo parece unha feira. Agarra de aquí, agarra de ali, saca a lengua, o outro saca a lengua, isto parece que van a matar. Entón, a vaca, claro, eso evidentemente estresa hasta non poder máis. Bien, é máis sencillo, joder. Realmente, a mitad dos animales, con simplemente... Espera, poño hacia aquí. Con simplemente agarralo polo fociño, como facemos todos, eu creo que a mitad dos animales xa se dominan e xa se pode dar tratamento. Eso sí, a pistola ou o injector de bolos que tiñamos debe ser que se descarga unha man sola. O
sea, que sea, pois, bueno, que se traballe unha man sola. Entonces, simplemente agarrándoa por aquí, metendo na boca e dándolle, xa está, o sea, non ten máis ciencia. Pero sí que é certo que hai animales que é máis complicado. Entonces, neses animales que é un poquinho máis complicado, funciona moi ben o agarralas polo labio, o sea, collerlle a comisura e tirarlle hacia atrás e apretarlle o labio. Suele funcionar no máis do 90% das vacas. Entón, collémola, simplemente collela por aquí, apretarlle o labio, a vaca xa vai abrir a boca porque lle molesta, metémoslle a pistola polo outro lado e descargamos. Suele funcionar sempre, eso non ten... Home, evidentemente hai animales que teñen unha forza no cuello como a cabalos e iso, claro, é máis complicado. Pero no 90-95% das vacas, destas dúas formas, conseguimos facer sin ningún problema. Eu normalmente fago eu solo e non me mato o sea, non me derreo aí a traballar. Claro, hai xente que as ata con a corda, que fai como pode, pero realmente, claro, se non o facemos, se non o podemos soltar moi rápido, quero dicir, se amarramos a vaca por aquí e no momento que vemos, pois, que a mellor lle está indo para o pulmón ou que non está indo por onde debería, ou que a vaca cae, pois simplemente soltámola e xa está. Pero se temos atada con a corda así cara a cornadiza e a vaca cae ou vai para o pulmón, ou, claro, aí é moi lento o revertir o proceso. Entonces, bueno, eu creo que simplemente eso, con agarrala polo fociño a mitad das vacas xa lles chega e o resto, pois, cóllela polo labio e realmente funciona ben, porque cóllela por un labio, tiralle para atrás, polo outro lado xa lle metes a pistola e no 90-95% dos casos xa é máis que suficiente para meter un tratamento oral. Moi ben, moitas gracias, Javi. E a poder ser pasillos, eu diría que o pasillo de adiante da cornadiza non debería ter menos de 6 metros e o de atrás non debería ter menos de 4 ou 4,5. Non chega un metros cuadrados por vaca porque depende moito do diseño do establo, depende de se hai 3 filas de cama, se hai 2, depende moito de... En todo caso, eso, garantizar unha cama por vaca e a poder ser unha cornadiza por vaca tamén. Non sei se máis ou menos é o que querías que che contara. Vale. Alá arriba hay una pregunta. Mira, me gustaría preguntar... Didi, que te escucha. ¿Qué manejo recomiendas para vacas que comportamiento en novillas agresivos? ¿Qué podemos hacer? Si el comportamiento de la vaca es agresivo, más que trabajar con esa vaca agresiva, hay que trabajar con el ganadero. Algo hace mal el ganadero para que esa vaca sea agresiva. La vaca, o sea, la raza con la que trabajamos normalmente, que son las Holstein o las frisonas, de por sí no son agresivas. Si son agresivas es porque o bien cuando eran novillas o en algún momento del manejo algo falla. Y esa agresividad es debida pues, al ganadero realmente, no a la vaca de por sí. Otra cosa son vacas pues, salvajes, de razas cárnicas o lo que hablamos. Por eso os dije antes que el comportamiento determina, o sea, el ambiente determina el comportamiento. Una vaca salvaje pues, tiene otras formas de comportarse distintas a una vaca estabulada. Y una vaca estabulada, siempre estabulada, normalmente son tranquilas. Y si algo no va bien es culpa del ganadero más que de la propia vaca. Bueno, pregúntame si as novillas preparto, digamos, antes de parir, se poderían entrar á sala de ordeño. Eu creo que non é necesario facer eso. Evidentemente, cando a novilla entra á sala, debería entrar á sala ca intención de ser ordeñada. E xa antes de entrar á sala, digamos que xa empeza a preparar o seu ordeño. E a novilla, neste caso, vai entrar e ten que liberar a oxitocina e ten que vai facer unha boa baixada do leite. Se metemos a novilla antes, sí, facémola entrar na sala, pero non estimulamos a liberación de oxitocina porque non lle tocamos ubre ni nada. Entón, eu creo que se vai estresar prácticamente o mismo que a metamos antes ou que non.
E, en todo caso, sí que complica un pouco o manejo do establo ter novillas polo medio, que esta ordeña, esta non ordeñas. Bueno, eu creo que se facemos un ordeño correcto e estamos tranquilos a meter as vacas na sala de espera e estamos tranquilos durante o ordeño, unha novilla entrar á sala de ordeño non é algo crítico, non é algo malo se facemos ben. Evidentemente, se facemos mal, tamén o vamos a facer mal, inda que a matamos antes. O sea, que entón, ao final, tampouco non vale de moito. Xa, estamos.